Moi boas tardes a todos e a todas, benvidos a unha sesión máis de Fiadeiras, esta é a terceira. E, bueno, pois, en primeiro lugar, gustaríame dar as grazas a todas as persoas que nos están seguindo a través da nosa canle de YouTube, onde están quedando tamén gravadas estas sesións. E, bueno, tamén a todas as persoas que están aquí presentes e que nos acompañan esta tarde do mes de maio, que parece do mes de febreiro. Pero, bueno, bromas á parte, pois, bueno, teño que darlle as grazas como a todas as sesións de Fiadeiras a alma mater deste proxecto, que é Alba Díaz. Moitísimas grazas, Alba, como sempre. Pois un gusto contar contigo. E, como non, a nosa convidada, pois a Idoia Cuesta, que é unha fantástica artesana, pois recoñecida, pois, como digo, eu dixen hoxe cando falaba de tipo mediodía, dende Rábade para o mundo, pois máis ou menos, porque é maravillosa e o seu arte pois está apreciado en todo o mundo. Recordáballe a ela, pois hai uns minutos que me deu clases nun curso alá pola prehistoria e que, bueno, a verdade é que tiña un talento espectacular e, bueno, realmente como profesora é un 10 e como artesana, pois un 100, o sea que é unha maravilla. Así que moitísimas grazas por aceptar o noso convite, por acompañarnos esta tarde e, bueno, pois seguimos disfrutando de Fiadeiras. Lembramos que a última sesión será o 25 o 31, perdón, con Mónica Alonso e que, bueno, pues tamén os convido a todas as persoas que nos siguen tamén que se acheguen a coñecer pois o seu arte. Sin máis dilación, pois doulle paso a Alba e, bueno, pois simplemente pois desexarvos a todas e a todos que pasedes unha tarde disfrutando da cultura galega e, ademais, pois do papel da muller neste mundo. Moitas grazas. Grazas. Bueno, pois moitas grazas, Ana, por acollernos aquí o noso ciclo Fiadeiras. Este é o terceiro encontro de Fiadeiras. Gracias a todos e a todas por acompañarnos hoxe aquí. No último libro de Patti Smith, o libro dos días, no seu prólogo, hai unha referencia interesante ás mans, ao traballo manual, cunha fotografía das súas. Neste texto, a poeta e música estadounidense di que a man é unha das iconas máis antigas e a correspondencia entre a imaginación e a execución. Di tamén que a enerxía sandadora transmítese a través delas. Ao mesmo tempo, a man creadora non actúa, escoita. Nos traballos da nosa convidada hai contida tamén unha escoita, necesaria para calquera proceso creativo. Existe unha contemplación previa, aberta a iso que acontece no pensamento de xeito inconsciente. Podemos entón acordar que coas nosas propias mans producimos cousas duradeiras que lle dan estabilidade ao mundo e son por iso, precisamente, o que a filósofa Hannah Arendt chamaba as cousas do mundo. Eses obxectos que tradicionalmente facíamos coas nosas mans deronlle sempre un repouso a nosa vida. E isto é especialmente relevante na aldea, no agro, na vida do campo. Así que non é casual que a nosa convidada de hoxe produza cousas ali, que logo van viaxar a moitas partes do mundo. Idoia Cuesta fala do que ela denomina a súa linguaxe perfecta, a cestaría. As súas pezas traspasan os límites da cestaría tradicional e utilitaria para converterse en creacións contemporáneas e únicas. Tamén fala da importancia que concede a formación continua, a tecnoloxía e a sinerxia con outros artesáns e artesás e deseñadores e deseñadoras. Aínda que se formou como bióloga e especializouse en zooloxía marina, ela sempre quixo estudar belas artes. Bueno, fai nada, estaba dicindo que cando se xubile vai estudar belas artes. Tras participar en cursos de tecido, descubriu a súa paixón pola cestaría no Centro de Artesanía e Deseño de Lugo, entre outros. Traballa fusionando a cestaría e o textil a partir de técnicas tradicionais de tecido. Realizou multitude de colaboracións, algunhas para firmas nacionais como Adolfo Domínguez, Maya Hansen ou Zara Home, e outras para marcas internacionais como Loewe. Ademais de impartir formacións en escolas e universidades, en 2006 publicou a súa guía de plantas cesteables de Galicia.
En 2014 gañou o Premio Nacional de Artesanía na categoría de produto e en 2021 foi galardoada co Premio Artesanía de Galiza. Por todo iso, benvida, Idoia. Gracias. Nada, a verdade que estou emocionada. En primeiro lugar, tamén eso, gracias por este convite. Bueno, como xa falaches todos, xa non sei eu de que falar, pero bueno, eu creo que a presentación que traía hoxe un pouco era para contar como empecé e cal é a miña trayectoria. Desde que cheguei a Lugo, pois casi xa fai 30 anos, non? Que como ben decías, eu cheguei á universidade, viña cunha mente investigadora para, bueno, o sea, eu inaugurei a Facultade de Veterinaria, o Departamento de Bioloxía. De feito, eu creo que vivía na rúa que ahora se chama Fontiñas e baixábamos andando, pasando por prados, vaquiñas, hortas, o sea, non estaba nada urbanizado como está ahora, augas férreas. Ben, entón, eso, eu viña para facer, bueno, bloqueouse isto, non? A ver. Nas flechiñas, non? Non podo pasar intro, a escape, a ver. Nada, porque antes lle quitamos o de arriba e quedou bloqueado aí, vale. Non sei como está aí. Bueno, pois como decía, eso, que cheguei fai 30 anos ou máis, non? No 92, bueno, tive na sorte tamén de atopar aquí en Lugo o Centro de Artesanía e Diseño, como ben comentabas, e tuve na oportunidade de formarme. Non, era a presentación, non sei onde está. Está no escritorio, sí. Creo que estaba aberta. Non sei, aí está. Aí va, e agora? Ahora sí. Vale, ok, que quedouse antes bloqueado. Vale, graciñas. Entón, bueno, tive na sorte de formarme, como vos decía antes, no Centro de Artesanía e Deseño. Primeiro empecé aprendendo a tecer nun tear, o sea, con todas as técnicas textiles. Esa foi a mi primeira carta de artesán. E logo, bueno, por casualidade un día fixen un curso de cestaría e dixen, vale, foi como ese flechazo que sintes cando atopas unha técnica que é capaz como de poner en funcionamento pues todo o que eu sabía do textil, leválo a algo máis escultórico, a máis volumen, o sea, o textil no tear é como plano en 2D. E cando descubrí na cestería pude leválo a pezas con volumen máis grandes en 3D e de feito logo tamén me conectaba ca miña formación como bióloga o co tema de traballar cas fibras vegetais, que é verdad que de aí surxiu tamén este libro que comentabas, a guía das plantas cesteables de Galicia, que foi casi como o meu segundo fillo. Primeiro tuve na UNAI e logo o seguinte parto foi esta guía que parece fácil, pero é complicado. Entón, eso, teño a sorte, por conectar un pouco cas imaxenes que estou pasando, de vivir en Outeiro de Rei, non en Rábade, porque, bueno, fago moita vida en Rábade, pero senón, eso. A verdade que teño a sorte de estar vivindo en plena reserva da natureza, e teño o meu taller nunha pequena escola unitaria que cando eu fui a vivir ali a Outeiro de Rei dixen que ben, o meu neno vai vir a esta escola e desgraciadamente pechou antes de que unai pudese chegar á escola, o sea que foi como tamén destas cousas que quedanche como peniña, non? Porque a verdade é que o rural tamén moitas veces é complicado, non? Tamén tendemos como a idealizar a vida no rural e ten tamén os seus handicaps, que eu non digo, ten moitas ventaxas, pero tamén ten as súas complicacións. Ben, eu tamén sempre conto eso, que teño a sorte de estar ali neste taller onde eu traballo, e sempre poño tamén o exemplo de que
cando falo igual da cestería, a xente ten no seu imaginario un concepto pois non do cesto tradicional, non do que temos así como estas imaxes do pasado. Eu creo que tamén, despois da conferencia, é como que quero romper esa imaxe tradicional da cestería para poder demostrar eso, non? Unha cestería como máis contemporánea e máis actualizada, e sobre todo ahora tamén un poquinho máis enfocada a diferentes ámbitos como pode ser a moda, a decoración de interiores, a arquitectura, incluso paisaxismo. Bueno, o sea, é como que pode estar presente en moitos mundos, non? Co fin tamén de animar a xente nova a aprender un oficio, porque, claro, a xente nova ten esa imaxe como moi tradicional, e realmente eu creo que ahora hai todo un mundo de posibilidades de poder, pois eso, avanzar e aprender en oficios para aplicarlos a un montón de cousas. Logo, sempre tamén poño exemplo eso, non? De que eu como empresa é como que teño varias patas e necesito apoiarme en moitas patas, porque se me falla unha, sigo tendo, non? Como ese apoio. Sempre eso, fusionando, como vos decía, a miña formación como artesana textil, incluso como logo saquei a carta de artesan de cestería, e logo o que vos decía, que as patiñas son sempre, pois tamén, non? Normalmente traballo facendo as miñas propias coleccións, pero logo outra gran parte, por exemplo, de apoio da miña marca ou empresa é a formación, non? Estou continuamente impartindo cursos, pode ser tanto a nivel local con asociaciones de mulleres rurais ou non, ou asociaciones veciñais. Incluso onte estaba en Rábade precisamente dando un curso na Casa das Ínsoas, coa Asociación de Custodia do Territorio, pois precisamente pelando bimbio, sacando a corteza do bimbio para facer un cesto. O bimbio que temos plantado ali, e que, o sea, todo ten como o seu ciclo, non? Bueno, está tamén todo como, digamos, pechado, non? É un círculo, o sea, pechado un 360, non? Que temos a plantación propia do bimbio, podemos podalo, e logo ese bimbio estuvo como a remollo para logo podelo pelar, e a propia corteza e utilizalo tamén para facer, en este caso, este tipo de cursos, non? Bueno, pois eso, por retomar, como vos decía, as patas que teño como de apoio, outra gran pata tamén son as colaboracións con outras firmas, xa tanto a nivel profesional como máis, igual hasta máis pequenas, con diseñadores. O sea, eu creo que as colaboracións son tamén super enriquecedoras, e o que tamén a mí me fan tamén sobre todo plantexar retos novos, e o que tamén me diverte, ese tema de curiosidade, de poder estar aí como activa o día. E logo, eso, eu tamén sigo investigando, o sea, eu mesma sigo formándome en outras técnicas que non coñezo, e incluso, pois eso, investigando tamén, aparte de técnicas, pois atopando ou buscando novos materiais, tendo así un pouco todo, pois eso, esa curiosidade, o que digo, eso tamén que o vivimos na universidade, todo ese tema de poder, ter a capacidade de investigar e de innovar. Como ben comentaba antes Alba, presenteime aos Premios Nacionais de Artesanía, que moitas veces o premio non é como digo eu, o sea, eu cando recibín este premio non o pensei que era como para mí, non? Naquela época, no 2014, que se pasaron, pois mira, casi 10 anos, foi tamén como un recoñecemento para o oficio, non? Como para posicionar a cestería a un nivel pois un poquinho máis grande, non? En este caso foi tamén ca colección Pandeira, que foi a colección textil, onde eu traballaba con esta estructura tamén de madeira feita por outro artesán, Xaneco, veciño meu, luthier, o sea que tamén esa colaboración de equipo. Eu traballaba con este material que é a la afieltrada, o sea, que como fieltro de la. Bueno, pois é un material que traballei en moitas coleccións, que agora non traballo tanto, estou con outros materiais,
En aquela época pues, sorprendeu esta colección pues, porque era tamén como unha colección de cestería textil, non? Ninguén se imaginaba que cala fieltrada se pudiese facer este tipo de cestos, non? De feito, recordo que os comenzos tamén foron duriños, non? Despois de formarme como artesán no Centro de Artesanía, montar o meu taller, tal, cando eu empezaba a ir ás feiras aquí na contorna, e iba cos cestos de lán, a xente me miraba e me decía, pero isto para que sirve? O sea, por que non era un cesto... Claro, eu dicía, home, para poñer as patacas, pois vai ser que non. No, claro. Claro, non tiña nin para ir á horta, o sea, era un cesto pois un pouco como máis decorativo, outras pezas un pouco... Que pasa? Que tive a sorte tamén de poder facer como un programa de internacionalización a través da Fundación de Artesanía e Diseño de Galicia. Tuvemos a sorte de poder ir á Feira de París, a Maison Objet, e claro, aí descubrín que o mundo non só era Lugo ni a miña contorna, sino que se podía fabricar aquí ou traballar aquí e logo se podía vender ao mundo, non? Ese foi tamén como a miña primeira gran revelación de cando estaba en París, ali na feira vendendo, pois que viñesen os japoneses, no? Que para mí son tamén como ese modelo de inspiración, no? O maestro japonés, no? Que son como museos vivientes, o sea, pois tuve a satisfacción de que realmente os japoneses viñan ao meu stand e me decían, pero podo admirar a súa obra? Eu quedaba así como, sí, claro, o sea, foi como un recoñecemento, non? Sin saber que eu esas pezas pois realmente logo viaxaron por todo o mundo e fixen pedidos e traballei pois eso, non? Que eran como feiras máis profesionais que íbamos con un muestrario e íbamos traballando así sobre o baixo pedido. Entón, eso tamén de estar igual aquí, como digo, casi como pois, o que fixo que cando viaxaba é como que abre esa mente, non? Que por eso digo que moitas veces hai que sair da casa e hai que inspirarse e viaxar polo mundo. E agora vou ir contando así un pouco, pois, eso, máis ou menos rápido, porque teño moitas cousas, para poder deixar logo esas preguntiñas ou ese debate. Unha das mis primeiras colaboracións foi para a Cidade da Cultura, tamén co espacio on-off, donde traballamos, por exemplo, estos puffs gigantescos que creo que ainda están ali en algún espazo da cidade. Bueno, pois aquí tamén foi o meu primer gran encargo que descubrín que moitas veces sola non se pode traballar, hai que traballar en equipo. O sea, esta foi tamén a primeira vez que tiven que levantar o teléfono e dicir compañeros cesteiros, hai este encargo, este traballo, quen pode, quen non, o sea, foi tamén como organizar ese equipo para chegar a facer estas pezas, a entregalas, e logo aquí tamén pois aprendín moitas cosas que na formación que eu tuve pois non tiña ni idea, todo o tema de formación empresarial, saber moitas veces tamén eso, saber facer un bon presuposto, todo o tema de logística, ¿no? Porque a veces presupostas, pero logo te olvidas que esas pezas gigantescas que estaban no meu taller en Otero de Rei, había que envialas a Santiago, e eso non estaba contemplado no presuposto, ¿no? E valía un pastón. O sea, entón, con estas, pues eso, al final vas aprendendo. O que vos decía, que logo, despois destes proxectos, pois foron tamén moitas colaboracións pois con estudios, por exemplo, de arquitectura, como neste caso Casilla, tamén como traballada con estas formas orgánicas, basada, inspirada na cestería, e unha silla tamén que é moi difícil a forma redondeada, e logo traballada tamén ca lá. E a verdad que, bueno, pois esta silla tamén se presentou a outros concursos, se ganou varios premios, co Estudio de Arquitectura de Santiago. E, bueno, estas colaboracións tamén con Nuki Permuy, que é unha diseñadora de interiores tamén, é presidenta da Asociación de Diseño. Pois a mí tamén estas foron os meus primeiros grandes proxectos, cando eu estaba no meu taller, que non sabía moitas veces que facer, porque decía, claro, igual nas feiras non se vende como eu pensaba,
a la paralela eu estaba dando cursos de formación, pero estos proxectos tamén sirvieron para pois un pouco eso, afianzar tamén, ¿no?, este oficio pois de cara a elaborar este nido xigante e podelo, pois eso, de feito todavía está exposto en Santiago na panadería esta Pan da Moa, que ela fixo tamén todo este diseño gráfico do interior. Claro, estos proxectos foron casi do 2011, o sea, cando eu casi estaba como empezando, e para mí foi tamén como, ¿no?, ese impulso, bueno, donde realmente me cambiou a vida, que nunca sabes onde vai a estar a varita mágica ou onde che vai a tocar a lotería, pois foi gracias a haber estado na feira esta de París, que vos comentaba en Maison Nojet, e ali, pois, alguén de Loewe veu o meu traballo e inmediatamente despois de volver de París chamaronme para facer como os meus primeiros prototipos, non? Que era utilizando todas as técnicas que eu sabía de cestería, pero aplicadas a pel. Claro, eu non tiña ni idea, pero es que ni idea de traballar ca pel. Entón, tamén foi como un autoaprendizaxe de dicir, pois claro, eu son cesteira, o veño do mundo do textil, pero non teño ni idea da marroquinería ni de traballar, non, ca pel, que ao final, pois ahora casi podería dar cursos tamén de traballo en pel. Pero, bueno, sobre todo eso, o que máis me interesa tamén de esta chamada foi que, bueno, aí me cambiou a vida, porque eu empecé facendo os prototipos, pero logo tamén me axudou a cambiar esta imaxen de que podía estar nun taller artesán, pero tiña tamén esa capacidade de producción ou de poder chegar a produccións con firmas, sobre todo eso, para poder montar, como vos decía antes, equipo e poder ter capacidade de hacer producción, de facer producción, porque moitas veces, normalmente o que nos pasa aos artesáns que estamos solos, no meu caso, que eu estaba no meu obradoiro, claro, non é o mismo facer 5 pezas, 10, 15, non? Que ti podes ter ese control de producción, a que che encarguen de repente 500 ou 1000 bolsos, non? Entón, claro, aí tuven que cambiar o chip, buscar esa formación tamén casi como empresarial, para tamén seguir formando xente, montando equipo, bueno, pois aprendendo de logística, de envíos, de etiquetados, de packaging, de poder acceder, bueno, e sobre todo cumplir os prazos, bueno, creo que o fixen ben, porque isto foi tamén das mis primeiras colaboracións fallanos, e levo pois traballando para eles pois casi ahora mesmo pois casi 10 anos, non? Desde o 2012 hasta ahora pois casi 12 anos ou 13. Claro, cando empecé era tamén todo como que eu non podía dicir que traballaba para eles, era como, non? Bueno, non é secreto, pero bueno, era como este contrato de confidencialidad ou algo así como que non podes contar, non? Ahora, de feito, Loewe fai pouco, no 2019, xusto antes da pandemia, fixo esta campaña bastante potente de poñer tamén cara e mans, non? E sobre todo foi como viñeron a gravar os vídeos, foi tamén como visibilizar todo este traballo artesán que facemos, que antes estaba de alguna manera oculto ou invisibilizado. Entonces, neste caso con el Salone del Móvil, pues deuse este empuse, digamos, a artesanía. De feito, para mí tamén foi súper importante poder estar en Milán, ver esa presentación desta colección de cestos que fixemos con un montón de técnicas, que xa non só eran cestos, tamén pasaron a ser bolsos, lámparas, e incluso máis adiante, en plena pandemia casi, eu estaba ali na aldea, como digo eu, pero tiña o taller cerquiña, e a veces escapábame así a poder coller o material, e claro, cando vieron que podía traballar
e que non estaba todo pechado, ¿no? Porque todas as grandes empresas estaban pechadas, pois empezamos casi a aprender outra forma de traballar, que era a través de videoconferencias. Eu creo que estaba facendo como prototipos enseñando na cámara cos diseñadores que estaban en París, bueno, que foi así tamén como un aprendizaxe. Neste caso, este top foi con material que eu tiña no taller, poder levar a colección del Salone a moda, ¿no? De feito, ese ano non hubo desfile, se presentou toda a colección en maniquís, e o mismo que se fixo para a colección de home, pois tamén se traballou para a colección de muller, que tamén foron 2 modelos, e sempre era utilizando as técnicas de cestería, pero con capel, por exemplo. En este caso, era o nudo cuadrado ou a técnica tamén de facer como a pleita, no? Ou a llata que se fai tamén cas follas de palmito, pois foi aplicala a pel, non? Bueno, pois despois desta colaboración de Loewe tamén empecé a traballar con unha empresa que está aquí afincada en Lugo. Empezamos tamén a facer como instalaciones en diferentes sitios, que en este caso a tenda de luz de ambiente en Las Rozas, en Madrid, eran este tipo, ¿no?, de volúmenes tamén traballados co Vimbio, que tamén o que fixemos foi tamén cambiar esa imaxe, non?, de que co material ou cas fibras vegetais podíamos traballar en esculturas, en grandes volúmenes, incluso, pois eso, ¿no?, con estudios de interiorismo, pois, por exemplo, este de Madrid, bueno, pois tamén transformar pezas que eu tiña, que era a colección Salis, podela levar tamén a facer luminarias. Isto tamén foi na tenda de la nena en Holanda, que fai pouco tamén abriu en Coruña. Tamén estuvemos en Milán montando estas fachadas tamén durante el Salone del Móvil de Milán, que era como a forma tamén de chamar a atención. Bueno, pois eso, cas diferentes pezas tamén e volúmenes con diferentes materiais, como decía antes o Vimbio e as láminas de castiñeiro. De feito, despois destas colaboraciones, tamén recordo este proxecto, non?, de cando Zara Home quiso cambiar a súa imaxen de tenda, como volver a repensar a marca. Me chamaron porque querían facer esta instalación na nova tenda de Coruña, onde está ahora, e querían algo, pois tamén, non? O briefing que lanzaron foi queremos volver como a raíces, non?, a utilizar pois, a materia prima de Galicia, de feito na tenda tiñan tamén pedras, bueno. E aquí foi, bueno, pois tamén un proxecto que, bueno, pois hai que moitas veces resolver, non? Porque recordo que non sei se me chamaron en xaneiro, isto tiña que estar entregado porque inauguraba a tenda, eso sí que estaba xa fixo, creo que foi en marzo. Recordo que foi en marzo porque o día do pai, non?, que o 19 de marzo, pois eu estaba ali traballando para intentar acabar e poder entregar este panel xigantesco que estaba feito con láminas de castiñeiro, que, bueno, ahora non está, o sea, durou 2 meses na tenda, non? Creo que foi como para a inauguración. E claro, o que aprendín deste proxecto foi que moitas veces ti fas unos cálculos, non? Diseñas, fas o prototipado, fas o presuposto, dices, veña, pois agora xa aprendín que agora o transporte ten que encargarse eles, non vou a presupuestalo eu. Bueno, todo ese aprendizaxe, e claro, cal foi a miña sorpresa neste proxecto, que cando chamei o proveedor, por exemplo, para pedirlle as láminas de castiñeiro, me dixo, pois non teño que ir ao monte, teño que cortar os árboles, teño que preparar as láminas, teñen que secar, e logo, pois, vante chegar o 15 de marzo, que foi cando me chegaron. Entón dixen, vale, un proxecto que eu podía ter como un mes para traballar, pois tuvo que estar concentrado nunha semana a toda pastilla para poder entregar o 20 e tantos de marzo porque inauguraba a tenda. O sea, que estas son as cousas que moitas veces non pensamos, no? que moitas, bueno, que a materia prima pois tamén ten os seus procesos, que nos pasa, bueno, a mí me pasa tamén co Vimbio, que teño plantado,
pois tamén que é un esforzo que hai que tamén controlar os ciclos da natureza, porque hai que, pois eso, non? Vixiar, se non chove, bueno, ahora, gracias a Dios, agüiña, non? Pero igual no verao teño que estar regando, ou na época veñen as plagas, logo hai que estar pendente no inverno da poda, o sea, que todo ten o seu proceso, non? Que moitas veces non sabemos de onde ven ese material, eu creo que eso é o que hai que poñer tamén en valor, non? O material e logo a preparación do material. Despois deste proxecto tamén, que foi en marzo, pois estuve traballando tamén todo o verán en facer estas estructuras, porque tamén foi para a nova tenda de Ourense de Adolfo Domínguez, e aquí tamén a inspiración era buscar esa sintonía tamén ca paisaxe galega, pois tamén ca raíces. Claro, en Ourense, a mí o primeiro que me veo a cabeciña foi a Ribeira Sacra, non? Os viñedos. Entonces, esta instalación na tenda, no teito, bueno, que foi así, sí, no teito, eso, a inspiración foi tamén estos troncos retorcidos dos viñedos, as propias cepas do Bimbio, da Bimbia. Bueno, pois tamén outra cosa que aprendí, que non se pode traballar no mes de agosto en Ourense. Claro, moitas veces non pensamos nas condiciones de estar subidos en andamios a 40 grados, porque daquelas a tenda todavía estaba en proceso de fabricación, de remodelación, e non había aire acondicionado ni nada parecido. Co cal, claro, inaugurouse en setembro, e a verdad que moitas veces se pasa mal, non? Pero, bueno, de todo se aprende. Logo, nada, simplemente eso, para que vexades que hai mogollón de proxectos de colaboración. De feito, ahora con Adolfo Domínguez tamén sigo traballando, pois fai pouco, estaba facendo no meu taller unha maquetiña, pois eso, que igual tamén vai a ser para a nova tenda que se vai a abrir próximamente en París, que non podo dicir moito máis, pero, bueno, que ao final eu creo que a mensaxe é que as marcas tamén están buscando como esa diferenciación, a nivel de pezas un pouco como máis artesano, máis artísticas, que lle den tamén como, pois non sei se a través da materialidade ou da composición do que se instala, como poder levar a natureza aos espacios ou ás ciudades, non? Porque, vamos, eu recordo eso, que me decían, claro, vamos andando por la rúa e vemos esa instalación e todo o mundo é como que lle apetece entrar a ver que é o que está posto, non? Que é como ese bosque aí arriba. E, bueno, pois é un pouco esa diferenciación que vos decía que buscan as marcas. Nada, ahora iba a comentar eso un pouco as coleccións que eu teño, que fago tamén dedicadas a tema de a restauración, para os restaurantes, non? Máis enfocados á hostelería. Bueno, pois tamén participamos, eso, ahora estou traballando con un restaurante de Albacete, o sea que non só é a nivel galego, o sea que moitas veces unha estrella Michelin que está como buscando pezas únicas. Mira, non teño aquí a foto, pero é algo que tamén é moi gratificante, non? Cando te chaman para presentar ou para pedirte un novo proxecto, ese reto de diseñar e pensar é o que te move tamén como a investigar todo o rato. E ca colección Avisal tamén, eso, non? Como moitas veces... Pero aquí quería eu facerte unha pregunta, porque utilizaste un tecido, ademais, que foi curioso como chegache a él. Ademais, a min tócame de cheo porque eu foi en San Cebrao, non? Entón, a ver se nos podes contar esa experiencia que tiveche ali e como de San Cibrao e un tecido así que tanto curioso saliu esta colección. Pois isto foi eso, porque eu teño a sorte de veranear na costa lucense, donde sempre no verao hai nubes, non podemos ir á praia. Entón, que facemos? Pois eu dixen, pois como non podo ir á praia, dediqueime a visitar precisamente en Burela está o maior porto pesqueiro, estaban as redeiras, bueno, hai como almacenes de efectos navales. Atopei, por casualidade, esta tanza de pesca que se utiliza para unha técnica
pesca de arrastre artesanal, ademais, ali que utilizan os mariñeiros. E cando vin esa tanza transparente, bueno, había de color transparente, rosa, estaban ali como en un rinconciño, dixen, pero bueno, isto, vamos, descubrín ese material, claro, é unha fibra de nylon, e bueno, o que me contaban é iso, que aguantaba, claro, para o mar toda, vamos, o sol, vamos, que é como eterna, non? E ao final dixen, buah, pois eu teño que facer algo con isto, e foi ese verán que estuve preparando estas pezas, tecendo cas técnicas de cestería esta fibra, e salió esta colección Avisal tamén un pouco conectada co que estudiei eu, que era a bioloxía marina e os fondos mariños, e bueno, pois presenteime tamén aos premios, e saliron estas pezas maravillosas pola súa transparencia e que non trouxen tampouco fotos, pero tuve na sorte tamén de ser seleccionada para, bueno, por un comisario de arte de Cataluña que fixo toda a selección a nivel de artesanos e artistas españois para ir á Craft Bienal de Corea, onde estuve o verao pasado, e, bueno, pois tamén foi unha invitación, España era país invitado, de todos os artistas que estaban na exposición. A mí, non sei por qué, me invitaron a ir no viaxe. Entón foi como, cando ves que se cumplen os sonos e dices ti non pode ser, pois ese cumpleuse con creces, non? Porque o feito de viaxar a Corea, ver como valoran ali tamén todo o tema artístico, sobre todo eso, non? De todo o que se traballa con técnicas manuais, o sea, había espazos increíbles de traballo, pois eso, con vidrio, con madeira, con textil. Era unha antigua tabacalera totalmente reformada, eso, posta a disposición, non, do público para poder traballar en talleres. Vamos, outro sono que deberíamos de intentar, non, conseguir aquí, que moitas veces faltan esos espazos de traballo. Pero, bueno, eso. Para non liarme máis, a colección Avisal, o único que me está traendo ahora é como ese recoñecemento tamén, esos regalos, pois sigo expoñendo con ela en Madrid tamén, en galerías, sigo facendo pois tamén pezas, e, bueno, é outra colección tamén que volve tamén para mí como a miña técnica preferida, que é esta técnica de trenzado caótico, como de caos, non? Para facer estos niños, porque está tamén un pouco inspirada en os paxaros, non? En como fan os seus niños na natureza. Pois foi poder aproveitar esta técnica cas láminas de castiñeiro, en vez de trenzalas como se trenzan tradicionalmente en Galicia, ou noutra cestería tradicional, pois foi xogar con estas formas de darlle outros volúmenes, e traballar estas pezas, sacalas tamén de contexto para poder hacer exposicións. Bueno, pois eso tamén me sigue permitindo ahora pois traballar en gran formato e pensar en esculturas, en formas máis artísticas. Bueno, estou aí traballando ca colección Castanea. Logo tamén estas pezas a colección de Marañas, pois tamén, non? Foi outra colección que estuve traballando durante unha época facendo bastantes, e logo tamén enseñando para poderlas traballar, pois tamén ca empresa esta que vos comentaba antes, que está aquí en Lugo, a Nena, que logo estuveron en un montón de escaparates de todo o mundo, como digo, con unha firma Máximo Duty, non? Que estuveron facendo pois todas esas instalacións, os escaparates. De feito, en Lugo tamén estuveron expostas esas pezas. Vos quería comentar tamén que moitas veces todo o traballo, como vos decía ao principio, non? Estas patas de apoio, veis que este é casi como este símbolo, non? Isto se traballou tamén nun curso colaborativo, trenzando, se fixo para celebrar precisamente o Día Internacional dos Museos en Santiago, e de feito vai ser ahora en breve, non? Este fin de semana. Co cal, esta peza que quedou non traballada, bueno, que era un tamaño, un volumen bastante interesante, logo acabou en un centro en Santiago tamén, que como recuncho este, non? Para poder
estar pues lendo, ¿no? Era un centro de, bueno, non sei como é o nome exactamente, pero bueno, que lle servía aos rapaces para poder estar tranquilos e estar en ese recuncho de lectura, ¿no? Bueno, logo o que nos xenera tamén estos nidos gigantes, estos son tamén formaciones que traballamos a través do CEFORE e a través de formación do profesorado nas escolas, sobre todo de infantil e de primaria, que eu lle chamo tamén como a biblioteca, non? Porque eu fago a formación co profesorado ou incluso cos AMPAs, traballamos esta especie de iglús ou de cabanas pequeniñas que, bueno, son como esa biblioteca para poder ter esos espacios de lectura nas aulas. Esta foi outra instalación que fixemos tamén no Museo do Pobo Galego. Aquí tendríamos este iglú a nivel un poquinho máis grande. E, bueno, pois son todo este tema de instalacións e de traballo que nos dá a posibilidade de sacar a cestería tamén do seu contexto como cesto para poderlo levar a instalacións. E outro dos camiños que eu creo que ahora estamos tamén recorrendo é todo o tema do Bimbio Vivo, de como tamén temos que, bueno, ou polo menos temos que ter a plantación primeiro de bimbio, non? Para poder ter estas varas que cando as podemos, cando se podan ahora, bueno, se podaron xa no mes de xaneiro e febreiro, e ahora xusto na primavera nos permiten plantar e facer estructuras, cabanas vivas, domos, e tamén estamos traballando moito nos patios escolares para estes programas de transformación de patios, que moitas veces cemento. De feito, aquí en Nadela estuvemos nun colexio, o sea, bueno, por toda Galicia, o sea, que eu creo que tamén todos estes proxectos de cabanas e de construcción con Bimbio Vivo só se poden facer, eso, se temos o material e, bueno, é unha acción tamén eso, non? De traballar con maquetas e logo son, pois eso, estos espazos que tamén nos colexios implican os nenos no seu cuidado, porque tamén hai que podalos todos os anos, hai que regalos, algo que tamén o fago tamén ca finalidade, non? De poder transmitir estes coñecementos e de ver que a cestería ten como outro camiño que non só é facer cestos, sino que tamén se pode aplicar a paisaxismo, a esta construcción, incluso para xardines públicos. Eu todas estas técnicas as aprendín pois tamén cos cesteiros cataláns que viñeron a enseñarnos. En Francia hai escolas de cestería onde practican isto. Bueno, viaxamos tamén, gracias á Diputación de Lugo, nun programa que tuvemos tamén como de intercambio europeo de formación. Precisamente, en vez de un Erasmus, era un proxecto para adultos. Fomos a visitar as escolas de cestería de Dinamarca, de Polonia, de Alemania. Eles logo viñeron aquí, estuvemos todos traballando no Río Rato cando estaba funcionando a escola. Toda esa formación, pois eso, foi como esa comunicación e todas estas técnicas en outros países estaban xa funcionando, nos aprendimos e agora tamén é como que as estamos, non? Tratando e poñendo aquí en Galicia, sobre todo eso para poder facer peches vivos e darle unha utilidade ao bimbio, que era como tradicionalmente se plantaba nas sebes, o sea, que non estamos tampouco inventando nada, simplemente estamos como recuperando esa tradición para traela a este modelo un pouco máis actual, o de leválo a como podemos colocar en xardíns ou en parques ou xardíns, bueno, sí, parques infantils ou públicos, espacios públicos, estas construccións con bimbio vivo. Bueno, non sei se entrei no tempo, non? Sí. Deixamos así como ese pequeno espazo para poder falar e responder as preguntas. Non teño eso, máis que daros as grazas por escoitar esta pequena trayectoria así. Moitas grazas.
Idoia, parabéns por todos os traballos que nos amosaches, a min parece realmente fascinante e, bueno, a verdade é que construir todo eso cas mans pois é impresionante. Non sei se algunha das persoas que está entre o público quere facer algunha pregunta ou algunha das persoas que nos está vendo ou escoitando a través da canle de YouTube tamén ten o turno de palabra aberto para calquera cuestión. Se non vou preguntar eu. Vamos a pasar aquí a Carmen. Ben, pois parabéns, Idoia, dá gusto ver o traballo que estades a levar adiante, persoas como a ti respetuosas co medio, non? E ca contorna, que non estás prexudicando, sino todo ao revés, a xente que te rodea e a natureza que te rodea. Mentras hai, bueno, pois outras forzas, non vamos a chamarlles do mal, pero que non comparten estes valores, non? Ao final, que grado de compensación, deixando aparte todo este mundo que se abriu, non? A xente como a ti que pescuda e que está aberta e que pues, fai sinerxia con outras latitudes e con outros pensamentos, outras creacións, non? Que hai no mundo. A parte deste tipo de recompensa que é evidente, que che recompensa a ti tamén este respeto e este crecemento, non? En sintonía ca natureza, e non sei que transmitiche ti en esta exposición que acabas de facer e que, bueno, tamén nos enche, polo menos a min, de ledicia, non? De ver que se poden facer tantas cousas actuando desta maneira, non? Pois a verdade é que eu agora, non? Despois de levar tamén casi 20 anos traballando, como vos decía antes, os comenzos foron duros, ahora estou tamén, eu sempre poño exemplo precisamente da comparación co ciclo da vida, non? Primeiro hai que sachar, hai que preparar o terreo, hai que abonar, hai que cuidar, logo hai que plantar e logo hai que cuidar esa plantación ahora para recoller, non? O fruto. Claro, eu agora estou xusto tamén como recollendo ese fruto de todo o que levo, non? Traballado e sembrado. E agora o que máis me preocupa así de cara ao futuro é que eu estou vivindo tamén con outros cesteiros máis maiores que eu, é como que todo ese coñecemento, non? Que nos vamos adquirindo do noso oficio ou, das nosas forma de traballar ou que se perda, o sea, que non podamos transmitir. Por iso tamén, o que vos decía antes, o sea, encántame ensiñar, ven a xente ao meu taller, ahora teño rapaces e rapazas que veñen das escolas de artes aplicadas, de prácticas, ahora mismo ven outra rapaza francesa a facer un mes de residencia artística conmigo, o sea, eu creo que ahora o que máis me motiva precisamente é eso, que a xente que teña inquietudes, que lle guste o oficio, que simplemente por curiosidade, pois eu quero ver como é a vida de traballo nun taller que se fai. O sea, eu estou, tamén como como se dice? Transmitindo eso á sociedade, o que me encanta é eso, que podan vir, estar comigo e traballar, o sea, que eu creo que tamén é o que a mí me enriquece personalmente estes proxectos, estas colaboracións, claro, se se pode facer desde onde fago eu tamén, que estamos rodeados de natureza, pois moito mellor que igual facelo nunha nave, non? En outro sitio, o sea, que eu creo que ahora encontrei como o equilibrio, non? Que tamén sempre poño en valor, o sea, eu creo que desde o local se pode funcionar a nivel global e que desde o rural tamén podemos estar no mundo, non? Que o que hai que reivindicar un pouco, a pesar de non tener internet, de que non haxa posibilidades de chegar ao meu taller, por exemplo, claro, mira, ahora ven unha rapaza de París e dice, claro, pois non hai donde alquilar na contorna, o sea, vai ter que alquilar algo en Lugo e vou ter que ir todos os días eu a buscar a Lugo
para traerla ao meu taller porque non hai maneira de chegar. O sea, que son estas pequenas cousiñas que a veces pasan, ¿no? Que é complicado. Pero bueno, non sei se respondí na tua pregunta, pero eso, o que te comentaba, que necesito, o sea, eu teño esa necesidade ahora como de transmitir todo o que sei e divulgalo, non? Simplemente para... non fun así moi clara, pero é que me estabas dando tanta enerxía que digo, bueno, vou obviar o que está na cabeza de todas nós, entende, que nos vai a agredir e vai a estropear parte desta riqueza natural que temos tan perto de Lugo, e entón, claro, tú é que eres o contrapunto, quero dicir que por economía non é, porque o que tú estás facendo traería moitísimas consecuencias positivas, como ti acabas de comentar. Melloraría, pois, por exemplo, o acceso ao teu obradoiro, pero non somente eso, sino para toda a xente que está ao rededor, as aldeas e as parroquias. Despois de ti, o gallá quede esa semente medrando e señan outras idoias polo mundo adiante as que continúen ca túa obra. Cando se marchan outro tipo de industrias que vamos a decir que bueno, non están máis que para fastidiar todo, parece todo o que foi posto pola naturaleza e as propias persoas, non vai quedar máis que cousas horrendas, o sea, nada que ver. Entón, a xente que ten o poder de decisión nas súas mans, pois, en fin, que deberían pois poñer o foco en iniciativas e en cousas, traballo tan valioso como que ti desenvolves e outra xente parecida a ti. Por eso que, bueno, para agradecer que fagas ademais publicidade non, que fagas coñecemento, que queiras transmitir todo o que estás a facer e que é tan importante, non? Claro, eu creo que, sobre todo eso, o rural, ahora mismo, bueno, o lunes volvía de Madrid e dixe, madre mía, o sea, cando chego a miña casa, o sea, eu podo estar estresada e realmente a veces vivo así como corre, pero logo chego e digo, que paz mental me xenera, o sea, ver outra paisaxe, bueno, eso, nos queixamos de que chove, pero, vamos, outro día había unha contaminación, unha capa. Claro, é que moitas veces, non nos damos conta, vamos, eu, por exemplo, eso, sempre agradezco eso, o lugar onde vivo. E claro, eu creo que eso está pasando ahora tamén na Ulloa, como falabas ti, o sea, en outros sitios que a xente quere conservar a súa contorna porque é o que nos vai a quedar, o sea, vai a ser o noso pulmón. Non sei se alguén máis quere facer algunha pregunta. Igual está apagado. Ola, mira, eu que quería preguntarche é que digamos, un debate ou un tema que ven dende fai moitos anos de toda a historia é a diferencia entre arte e artesanía, por exemplo. Entón, digamos que hai unha explicación, hai unha diferenza que se veu establecendo, pero quizás a día de hoxe ese discurso xa non é tan válido. Entón, gustaríame saber cal é para ti a día de hoxe a diferencia entre arte e artesanía. Vale, wow. Lle diches así xusto. Vale, que ese debate o estamos tendo ahora dentro do que o Círculo de Artesáns estamos tamén como diferenciando xa diferentes tipos de artesanía. O sea, hai como artesanía tradicional e agora estamos na artesanía contemporánea, que a artesanía contemporánea se está movendo tamén máis perto do tema artístico, non? Porque igual
nos especializamos en outro tipo de pezas que non teñen precisamente funcionalidade, non? Como poden ter as pezas tradicionais. O límite está aí. Eu teño tamén, non sei, a mí cando me preguntan, ti como te defines? Como artesana, como diseñadora, como artista? E ao final digo, pois non sei, eu creo que son creadora, o sea, podo crear algo utilitario, podo entrar dentro do concepto, incluso eso, pezas tradicionales, podo facer pezas tradicionales, como nun momento dado, cas mesmas técnicas, facer algo pois máis contemporáneo e máis de diseño, ou de repente pois podo crear pezas como máis artísticas, que eu agora tamén por este sono tamén de que non puden estudiar Belas Artes, que, bueno, fixen Veloxía, non me arrepinto, pero é como que sento esa chamada tamén do mundo artístico. Estou tamén como metendo a patiña en facer alguna residencia artística e poder hacer alguna instalación, tal. Que pasa? Que o que vexo eu é que moitas veces... Claro, desde o mundo da arte pois tamén están as barreras bastante ben delimitadas e claro, eu creo que tamén a arte o que tene un discurso tamén ahora máis que, bueno, moitas veces reivindicativo, non? Igual desde o mundo da artesanía pois non se ten igual ese discurso que pode ter un artista, non? Que leva un recorrido ca súa obra. Co cal, non sei se respondín a túa pregunta, pero estou no mesmo dilema. Non sei onde está o límite entre artesanía e arte. En algunos casos o vexo, en outros non. O sea, está aí a cousa que, bueno, ti que eres artista, igual tamén... Non o sei, porque outra vez, ahora mismo non o sei. Eu me defino como creadora. Podo estar, nunha época da miña vida estuve nun sitio e agora quero intentar estar noutro, pero igual non chego, porque non sei se cumplo requisitos ou non, ou onde está esa barrera ou esa frontera, non o sei. Sí, respondiches. O que pasa é que eu penso que é un discurso que ten que ser moi pensado do mesmo xeito que tú pensas como faz o teu traballo e do mesmo xeito que pensa un artista máis conceptual como fai o seu traballo. Comentaba porque hai agora nas escolas de arte, hai agora como un grande interese por volver ao traballo manual. Entón, penso que todo o que estás contando do traballo manual que está agora que hai moito interese por volver ao orgánico, por volver ao traballo manual, as mans, sobre todo tamén a nivel artístico, pois rompendo un pouco co arte conceptual, co asistente que che fai as pezas, con todas estas cousas e tal. Entón, para min é un debate que tamén é moi interesante. Non teño feita a reflexión, o recoñezo, pero creo que a vou a facer pois, a partir de agora en base a ese interese nas escolas de arte ou ese interese dos creadores por volver á parte manual e á parte orgánica e productiva do seu traballo. Pois falaremos, sí. Non, eu creo que ese debate ahora mismo está na sociedade. De feito, cando estuvimos en Corea, eu decía isto que artesanía era la Craft Bienal de diseño, pero eran todo piezas artísticas, o sea, había, bueno, non sei, acabamos de estar en Milán en el Salone, ao final eu non sei se é de diseño, se é artístico, todo... Non sei onde está, están continuamente cambiando, non sei por onde vai. Entón, de feito, estábamos ali reunidos varios e foi tamén ese tema, non? Porque estábamos diseñadores, artistas, artesanos, o sea, onde está a definición? Eu polo menos agora todavía non a sei. Que tamén teño que reflexionar, igual deberíamos de... Eu teño todavía unha reflexión que vai un nivel todavía máis abaixo.
que moitas veces falando dela dos estudiantes de artes que non teñen moita posibilidad cando empezas da internacionalización. Por lo tanto, a gran maioría deles pois vanse ás feiras, pero ás feiras locales. E moitas veces aí hai un traballo grandísimo de investigación de materiais, de logística, etc. E quedan un pouco desprestixiados, porque están en determinadas feiras que non teñen, pois, o a xente, o público en xeral, non considera que teñen un valor como debería, non? Entonces, xa vai un nivel máis abaixo que non o artesano o arte, sino o vendedor de feira, que é tan artista como pode ser un artesano tal. A etiqueta de feito ao a man que se lle debería de dar outro valor que igual se lle está dando actualmente nas feiras locais, non? Porque tampouco teñen moita posibilidad, porque está moi lonxe todavía dunha internacionalización. Non sei se entendedes un pouco por onde vou, non? Entonces, que deberíase facer nas escolas de artes ou nas escolas de artesanos unha labor de internacionalización xa desde un principio para, de alguma maneira, axudar a esa xente a... Ou está mal visto as feiras locales? Non sei, perjudica, por exemplo, ao teu nivel, Idoia, a venta, por exemplo, nunha feira de artesanía local? Claro, eu recorrí en todos os camiños, o sea que eu empecé nas feiras, vamos, eu recordo de ir, además, bueno, que me fai gracia, era como a feira da maquinaria usada e artesanía, a feira do queixo e artesanía. Que é un pouco... Que era como empezamos todos. Que pasa? Que logo, xa dices, pois eu aquí non é o meu sitio, o sea, entonces vaste movendo noutro tipo de feiras, e bueno, logo, eso sí que foi ese salto a feiras profesionales, non? E bueno, pois eso tamén é un pouco a evolución donde ti te queiras mover, porque eu tamén sempre digo, para mí, no, para a maioría dos artesáns, dos talleres, ou da xente que está traballando, o fácil é facer o produto, non? Tú, unha vez que tens unha técnica, podes... O fácil é facelo, o difícil é venderlo, e moitas veces hai que invertir máis cartos en saberlo vender e posicionar que en facelo, que iso é que a xente non entende tampouco. E non é máis o problema este de internacionalización, eu creo que tamén o que falta moitas veces é neste país máis cultura, non, de apreciar Sí, esa labor de investigación, a educación, o sea, porque claro, outro día viña escuchando no coche cando viña de Madrid precisamente un podcast, había xente que falaba, claro, que ninguén, o sea, había xente que non había ido nunca a un museo, decía, no, para que vou ir a un museo se eu non entendo de arte? Claro, ese é o concepto que moitas veces dices, pero bueno, aunque non entendas, o sea, ti podes descubrir nun museo moitas cousas, non sei. Eu creo que todavía falta esa cultura aquí, que igual en outros países a teñen, non sei por qué, o sea, igual tú vas a Francia, e na feira en Francia, pois teñen ese concepto como máis establecido, ou a xente valora máis, hai moitas máis galerías de arte, non sei, eu creo que tamén é un pouco a nivel cultural, que eu creo que pouco a pouco espero que vaya cambiando, pero eu creo que falta, o sea, eu tamén nos vemos en Lugo, non? Que, bueno, ou polo menos viví en Lugo tamén esa trayectoria de que aquí igual non estás valorada, igual tes que ir fora para que logo che valoren aquí, pero bueno, esos son tamén así como cousas que tamén, eso, creo que ahora está cambiando, a sociedade tamén se está valorando máis cosas, hai moitas máis, non? En Lugo, vamos, noto que hai un cambio interesante a nivel artístico, expositivo, galerías novas, que hai que seguir traballando, claro que sí, pero esta cousa pouco a pouco cambiando, espero, vamos, non? Mónica? Non? Non? Bueno, hai que... Olla, boas tardes. Hola. A min gustame facer comparacións e ir escalando así, e fago as miñas propias reflexións que non sei se me levan a algunha parte ou non.
estamos falando de artesanos, de artistas, a parte de que, bueno, o que ti faz estaba aí claro, e xa cada un que o califique como lle apeteza. Para min era arte, casi todo o que vin, por non dicir todo. Pero houve un caso, o avó da miña muller, que non era artesano, pero precisaba aquel obxeto, facía uns coxos para as patacas que eran fermosísimos. De feito, choramos moito perdelos, porque non sei por que desapareceron da casa de Begonte. Somos veciños. Vale. El que non era artesano, con todo o seu cuidado, facía uns goxos, fundamentalmente facía goxos, ao mellor facía tamén outro tipo de cestaría, e aparte de facelos dunha maneira magnífica, tamén buscaba a forma de adornalos, combinando colores, varas peladas e varas sin pelar, deste bimbio bravo que non se sabe moi ben se é un salgueiro ou é bimbio. E ese goxo, feito porque el o necesitaba, en vez de encargarlo a outro, el sabía o facer e o facía, tiña o mesmo valor en todos os sentidos que podía ter o de un artesano que se dedicase metódicamente a facer goxos e cestos e demais, non? Entonces había unha vontade, hai sempre unha vontade de embelecer aquilo que denominamos artesano. Incluso o máis utilitario, cando nos damos conta, o estamos embelecendo, non? Collemos aparellos para escribir e vemos que plumas estilográficas e bolígrafos están buscando formas que non son necesarias para nada. A ergonomía da escritura funcionaría igual. Sin embargo, sempre estamos tratando de que as cousas resulten fermosas, non? Entonces, o avó da miña muller tiña a mesma capacidade e o mesmo valor o que el facía que o que podía facer un artesano. O artesano seguramente sacaba coa continuidade do seu traballo, seguramente sacaba pezas que sobrepasaban a artesanía e chegarían a ser arte. Habería que encontralas por aí, por algún sitio, non? E agora, ali en Begonte, hai un paisano xubilado, será do meu tempo, ou algúns anos máis, e dedícase a facer cestos de todo tipo, e sempre está buscando a maneira de darlles unhas formas ou combinar pudia con codeso, con bimbio, ele ten bimbio tamén plantado, do bimbio amarelo e tal. E ademais deulle por facer igrexas. Está facendo igrexas, todas as igrexas das parroquias ao redor, o chaman, el vai, lévalo no coche, mira a igrexa, ni siquiera toma apuntes, e logo con tabla de esta madeira de balsa, fai a estrutura da igrexa e despois forra con corchos de botella. E fai unhas igrexas preciosas. Eu non as comprei porque me dá un pouco de vergonza ter unha cousa desas na miña casa, pero fai unhas igrexas preciosas, non? Entonces, eu teño unha mirada moi ampla, non sei se contradigo, abundo ou simplemente me perdín falando agora para ti, non? Eu teño unha visión moi ampla de casi todas as cousas que teñen unha definición moi estreita, non? Non sei onde están os límites entre arte, artesanía e puro utilitarismo, non? Non o sei. Eu sou moi afeccionado ao cine e sempre te encontras con que hai o director que poñen como un maestro, como un xenio, e depois o outro que o califica como un artesano. E resulta que o artesano ten a mellor 10 películas que non son moi valiosas, pero ten outras que son auténticas obras mestras, non? E entonces nos perdemos por aí e eu aí xa non me perdo máis. Claro, é que ahora cando estabas falando estaba recordando, claro, o meu avó era, da zona de Burgos, o sea, eu recordo de pequena de ir ali ao pobo do meu pai, o sea, que estaba o meu avó, eu entereime moito máis tarde, o sea, cando xa morrera, que meu avó facía tamén os cestos de colmo que se fan aquí tamén ca palla, de Castilla, toda tamén cosida
Entón, claro, era necesidade, o sea, a cestería era uno dos oficios que ti salías e decías, a ver, que especies vegetais teño na contorna? Palla. En Castilla, pois, que eso que tamén en Galicia, eu cando cheguei e empecé a investigar todo o tema de cestería, flipei, non ten nada que ver os cestos da montaña dos Ancares, que os que se fan na costa, os que se fan na Ulloa, no? A cestería tamén de xuncos, o sea, claro, a natureza é a que che dá toda esta riqueza. Claro, eu tamén aprendí a traballar con esparto, aquí non hai esparto, pero, bueno, tuve a sorte de formarme en diferentes técnicas. Claro, ahora, ca globalización, ti podes comprar material ou podes conseguir, entre comillas, fibras vegetais, porque moitas veces logo é dificilísimo conseguir os materiais. Co cal, a cestería, pois sempre está asociada ás fibras naturais do entorno, que tamén é unha paisaxe, o sea, de feito, se fixo unha exposición tamén de cestería e paisaxe, porque casi sabendo que con que plantas traballas, sabes que paisaxe tes na contorna, non? E todo isto non sei a que viña, tamén eu me fun polas ramas, pero é verdad que eso, a cestería empezou sendo utilitaria, chegou un momento que perdeu a súa función, entón empezou a derivarse, pois eso, se perderon tamén moitas veces os oficios, bueno, os está perdendo, porque eu creo que ahora o problema que temos é o relevo xeracional, o sea, cando estabas falando, dixeches Begonte, pero eu estaba pensando tamén en Bonse, na cerámica de Bonse, que ahora, cando se jubile Pepa, non sei que vai a pasar, desaparece, non hai ninguén. Bonse, estamos falando de Bonse. E claro, a mí eso, non sei, porque eso, o que dices tú, o teu veciño, ou moita xente nas aldeas, pois todo o mundo sabía facer un cestiño, pois porque te enseñaba non sei que. Claro, cando faz pa ti é como, ben, cando tes que producir para salir a vender, aí empeza a complicarse a cousa, non? Ou cando tes que vivir de vender esos cestos, aí empeza a cousa a cambiar. O sea, non é o mismo facer porque o necesitas, que cando o faz como traballo para salir a vender. E por eso decía antes o exemplo de que a mí ahora tamén se me preguntan, pero podese vivir da cestería e como podese vivir da arte, o sea, claro, pois depende, non? Nunca mellor dito. Ahora sí que son galleguiña eu, depende. É moi complicado. Pero aínda así eu animo a xente a volver a formarse, a aprender non só un oficio, o sea, eu sigo aprendendo e fixen un montón de cursos, algo que tamén agradezo, o sea, sempre non me sale a palabra agradezo. Moito, non? Poder haber tido esta formación en Lugo, vamos, el que eu fixen hasta un curso de esmaltes de sollería, que non me dedico, pero bueno, sei como funciona eso, ou, vamos, un día encantaríame ir a soplar vidrio tamén para ver como, o sea, non sei, esa curiosidade de ver como funcionan os materiais, para ver logo se o podo aplicar ao meu traballo ou non, que esa forma, non? Tamén de soñar, porque ao final é eso, non? Bueno, pois moitísimas grazas, Idoia. Parabéns de novo polo teu traballo. A min pareceume fascinante, coñecí algunhas cousas, pero outras pois sorprenderonme moito e, bueno, pois grazas por acompañarnos esta tarde, grazas por amosarnos o mundo da cestería e o teu arte, artesanía, creación, chamalle X, maravilloso. Moitas grazas. Gracias.